O certame Albariza suma unha nova edición promovendo a cultura e a poesía. Tamén foi homenaxeado Manuel Reiriz, presidente do Centro Recreativo de Artes ata este ano. O Centro Recreativo de Artes vestiuse de gala na tarde de onte para a celebración da entrega de premios do certame Albariza. Esta entidade e o Concello de Ribeira uníronse unha vez máis para promover a 12ª edición deste concurso co que se promove a cultura e a poesía. De logo, creo que tamén é un exemplo de éxito no eido cultural, no eido artístico, ademais da implicación. Temos que incidir nesa idade adolescente en que os rapaces non perdan esa paixón por escribir e por transmitir, pero creo que no resto de categorías goza de moi boa saúde, non só cos xóvenes talentos, sino tamén ca xente que ano tras ano se presenta e que ano tras ano recibe premios. Creo que eso para a xente tamén de maior idade é unha honra e é unha ilusión, non? Ver que sigue sendo, como digo, un certamen de éxito e de moitísima participación, así que parabéns por parte do Concello de Ribeira a este premio Longa Vida. Eu creo que para o ano ese número 13, mal número se non crece, agardemos que siga crecendo. E destacou o labor do Centro Recreativo de Artes, o que definiu como motor cultural da parroquia e, dende logo, como digo, parabéns tamén a toda a directiva de Albariza e do Centro Recreativo. Un ano máis houve unha gran acollida a este certamen no que participaron persoas de todas as idades, aínda que houve unha pequena excepción. Na categoría de 15 a 17, que quedou desierta. Os rapaces, bien, pero os máis grandiños xa... Bueno, como que lles costa a poesía. Algo tan bonito, pero ás veces... E afirmou que hai que ter unha sensibilidade especial para facer poesía. Ademais, destacou a figura do anterior presidente, Manuel Reiriz, quen foi homenaxeado na entrega de premios polo seu traballo á fronte da entidade durante 4 décadas. No centro desde con 18 anos, creo que entrín nas directivas de festas do centro. Levo traballando con Manolo desde sempre. Entonces, a ver, claro, Manolo sempre é Manolo. Entonces, resolve os problemas, como que agora son eu que os ten que resolver. Bueno, vamos, un aniño non moi bo. Podemos facer cousas novas, pois tamén. Bueno, o próximo sábado temos unha andaina terrorífica, que xa vos quero ver a todos ali. O xurado tivo unha tarefa difícil, xa que Gostounos bastante elexir en casi todas as categorías, porque todas as poesías foron a maioría moi boas, pero, bueno, conseguimos chegar a un resultado final e, bueno, témolos hoxe aquí para entregar. Temos unha categoría especial para persoas maiores, que esa temos 2 premiados, temos na cuarta categoría, temos un primer premio e un segundo, e despois temos 2 accésit, porque costounos bastante elexir. E despois temos na segunda e na primeira categoría temos 2 premios e temos 2 accésit tamén. Xa que se presentaron máis de 20 propostas en cada categoría. Na de 9 a 11 anos, o primeiro premio foi para Nicolás González, con O bosque que cambia de cor, o segundo para Paula Paz Martínez e Aldara, Abre a túa mente. De 12 a 14 anos distinguíronse os traballos de Fátima de la Iglesia, con A nosa identidade, e de Ana González, con Unha muller diferente. De 14 a 18 anos quedou deserta e na 18 anos para adiante Manuel López obtivo o primeiro galardón con Experta e Alba Sánchez o segundo con Bodas de Ouro. Na categoría especial de persoas maiores houbo mención para Pepita Vidal con A vida hai que amala e para Magdalena Castro con Pepiño saíu a xogar. O acto de entrega de premios contou coa actuación do grupo Amisela de Noia. De Ayamonte hasta Villa Real, sin rumbo por el río y entre suspiros